Pois alaimos. O capitán dixo que o mar está preparado. Pois os barcos tamén, verdade? E os mariñeiros e os marinos tamén. Pois adiante. Bueno, xa temos medalla de bronce en judo, Fran Garrigós, así que estamos contentos. A ver se tamén lle vai ben en Venezuela, un bonito día, con 15 acordeóns, como me ben dixo Maxi, para comenzar este número 15 da revista Nós, a xente do redor. Por certo, está aquí a xente do redor. Sí. Ai, que maravilla, pensei que estaba falando só, como fago tantas veces. Bueno, benvidos a todos, amigos. E imos a empezar xa directamente, porque hai 15 maravillas que están desexando poñerlle música a este acto e vai empezar coa canción San Roque, que escolleron para abrir o número 15 da revista Nós, a xente do redor. Xente do redor, adiante. Está rematando o acto, Esteban, fixémolo eu penso que bastante ben, non? Quedou todo. Sí, de feito teño os momentos por aí preparados para que a xente todos podan ver. Cazaches moitos. Hombre, eu estou sobre todo. Ah, pois xa me mandarás, Xa te mandarei pouco a pouco, porque estas cousas xa sabes tú que... Mira que boa E parella ti que temos. sei que vas a gestionar, que vou decir de ti. Bueno, Canal bien de Cultura, Marina Sánchez. Bien. Ya sabéis dónde tenéis que meteros y darle al me gusta, no, me suscribo. Ai, que bueno. Dúas das grandes plumas da xente do redor, querida Carmen e querida Charo. Bueno, como foi o acto, queridas? Una maravilla, maravilloso, maravilloso, entrañable, con una riqueza personal y literaria, y humana y de Galicia, que es pura vitamina, como un chute total. Qué bien. Charo. Como vos decía antes, este é un veleiro que nos leva polos mares da palabra e polos mares do sentimento e que nos une de maneira fraternal a persoas de todos os recunchos de Galicia e que nos fai vibrar e nos fai medrar e é unha ledicia que haxa cousas así e actos como vemos. Pois eu tamén estou encantada, foi un acto entrañable, quedounos todo, eu penso que de 10. Pois veña. De 20. Parabéns a todos. Bueno, Piedad, mano inocente de casi cada acto. ¿Qué tal estuvemos? Muy bien, el tiempo ayudó aunque hace calor, pero bueno, vamos tirando con el abanico, con esas cositas. Gracias a que nos lo dices. Y con la mano inocente, yo soy muy piadosa, entonces no hay ningún problema. Incombustible, maravillosa Piedad. Me alegro muchísimo, me encantó el chico, los acordeones me encantan, pero el chico tiene una voz Preciosa, que celestial. hay que Apoyarlo. potenciar y apoyarlo, y gracias Armando por presentarlo. Claro que sí. Gracias a todos. Armando Lastra, gracias desde aquí, besiño. Lin, nuestra estrella de hoy, ¿qué tal? ¿Te has encontrado cómodo? Mira, muy feliz, emocionado, sumamente emocionado por la oportunidad. Me pareció increíble el evento, muy acogedor, todas las personas sumamente felices porque todo salió excelente, todo fue tal cual como se planeó y nada, un éxito total. Yo feliz de poder formar parte de esto también. Gracias. Muchas gracias, gracias a ti.
pero é moi importante, porque que malo sería que non nos cumplira. Efectivamente, efectivamente. Bueno, como quedou todo o acto, como quedou todo? Quedou todo moi bonito. Bueno, a ti xa non che digo nada, porque non che se pode decir nada, porque vas medrar. E a min gustame así pequeniña. Bueno, por moi ben. A min tamén me gustou moito que dixeches, porque os anos non son a cantidade, senón a calidade, verdade? Exactamente. E sabes o que che dan os anos? Que moita xente non o pensa. Moita xente pensa que os anos, é dicir, roubanche cousas, pero non é verdade. Os anos danche unha cousa moi importante. Danche liberdade. E a liberdade de poder ser ti mesmo, porque cando xa non tes que traballar, porque estás xubilada, non tes os fillos máis ou menos xa van por donde poden, e todo isto é o momento no que ti podes ser de verdade ti. Eso dano os anos. Así que cando a xente diga ai, que teño tantos anos, gracias a Deus. Aquí temos a dous dos grandes da xente do redor. Miguel, valoracións do acto. Un 10. Bueno, non hai un 11. Non, si, podemos ter. Mira, mellor, como dixen antes, non competir. Está perfecto. Entón, é como eu penso que debe facer. Non é como os nenos, o primeiro, o segundo, o terceiro, o cuarto, non. Está todos o mellor. Ótimo, como din os amigos portugueses. Bueno, pode ser, ótimo. Ótimo, pero do mellor. Pois estupendo. Eu só penso unha cousa. Eu levo feito 15 presentacións. Sí? Levo pensando como mellorar o de hoxe. Anda! Hai algunha forma de mellorar o de hoxe? Casi imposible. Pois entón... Porque a música, os artistas, o sitio, a cita, foi un día maravilloso. Entonces, eu sempre penso no próximo. O de hoxe pasou, fora bo, fora malo. Pero hai que pensar na próxima, o número 16, como melloralo respecto ao de hoxe. Moi ben, pois aí estaremos. Eu remataría unha cousa. Que remata sempre as actuacións cando estamos xuntos, a canción dos amigos. Sí. Ese é o segredo. O vai ser o 16, 17, 17. É que teño que marchar, senón xa lle botaba ahora. A ver, espera, que vamos a... Que grandes. Los amigos así, como tú y como yo, de toda la vida, pocas veces se ven como tú y como yo, y nunca se olvidan. Hoy regreso hasta aquí y sin querer me cruzo contigo. Me da gusto decirlo, en esta tierra tengo amigos. Ben, ese, o valor da amizade. Bien. Yo tamén. Padre del artista de la portada. Bueno, parabéns, noraboa. Estás contento? Muy emocionado y muy feliz de compartir estos momentos entre amigos. Porque así somos todos amigos. Claro que sí. Somos todos Una gran estrella tienes ahí, que le hemos dado su voz en nuestra revista, Sí. así que Muchísimas gracias. Apoyarla por vuestro mucho. apoyo. Muchísimas gracias. Y un beso. ¡ay, qué solete! Bueno, querido director, pois rematamos a actuación, xa non hai ninguén aquí. Penso que fixemos un acto bonito. Un acto moi bonito. Queres que se diga, fixose hasta curto, hasta curto do ben que o pasamos, e iso que durou 2 horas. 2 horas, Supoño que a ti non se fixo tan curto que estuveches presentando, Bueno, claro. no, ben, Pero, verdad, ameno. moi ameno, hai que agradecer moitísimo aos acordeóns de Celanova e ao amigo como Lindenberg Cabrera. Lindenberg Cabrera, que, oye, por certo, ten unha Ten unha voz voz excepcional. e unha escala de graves agudos, que eso, cuidado, no momento que pula un pouco, que lle falta nada, é unha bomba ese chaval. Sí, e naceu aquí, coa xente do redor en España. Efectivamente, eso vamos a decir con moito orgullo cando lle den o Grammy. Ti calculas o Grammy? Sí. Pois nada, Dándonos nos dian tamén despois agradecerlle a a nosa nómina, xente. sí. Tivemos un centro de persoas Sí. con esta calor
neste día que Un dixe, domingo bueno, ás 11:30. a Ponte, Xullo. en xullo, pois había máis dun cento, creo que me dixo que o encargado, o Puga, de repartir esos números Do sorteo. que se habían repartido 108 e o Masti, por exemplo, non o collemos. No. O sea que houve bastante máis dun cento, Sí. seguramente. Entón, pois a eles temos que estar agradecidos porque sin eles non tería ningún obxecto isto, verdad? Efectivamente. Sin estos e sin os que non están, os que me quero dirixir desde aquí, dentro do teu canal, que eu sei que están de corazón, porque moitos me mandaron, non podían estar, e quero mandarlle un recordo moi especial ao meu amigo, noso amigo, César Luis Santa Marina e a súa dona. e a súa dona, agarimoso. Non podo pasar por menos que mandarche un abrazo, uns bicos moi fortes para a dona. E Marina, pois imos por o 16, Pois xa imos- estás preparada. Hai que enviar xa o poema, non? Xa estamos. Xa estás tardando, empeza xa a Pois veña, que acompañar esta a hora tarde de hai que acabar. poñerse, Hai que pero poñerse, mira, comenzar. estamos sempre arreo. Non damos feito. Isto da batalla cultural, Abelino, onde nos metemos, Nos metemos, pero que ben o pasamos. Que viva a xente do redor e que viva Viva. Marina Sánchez, Canal Cultura. E Abelino, Suscribirse. patrón. Digo sempre. Adeus. Adeus.